Por iso hoxe comprometimos seguir traballando na restauración da Catedral de Santiago, na modernización da Catedral de Santiago, e a tal efecto recordamos que nos últimos anos, a pesar desta crise económica, a Xunta de Galicia destinou máis de 3 millóns de euros, 3,3 millóns de euros, os traballos de restauración da Catedral de Santiago. Bóvedas interiores da nave do cruceiro da Capela Maior, restaurar a zabachería, traballar no Pórtico da Gloria, restaurar a Torre do Reloxo. En este momento, as obras así o indican, estamos comprometidos en restaurar as torres da Catedral, as dúas torres da Catedral na fachada do Obradoiro, e hoxe asumimos un compromiso adicional, que é restaurar tamén a peineta, é dicir, a totalidade da fachada do Obradoiro. Eso significa que complementaremos un convenio financiado coa Xunta de Galicia de casi 2 millóns de euros máis para que quede completamente restaurada a fachada do Obradoiro. Non só as torres que están neste momento comprometidas, senón tamén o corpo central da fachada cun novo inxección de casi 2 millóns de euros de presupostos da Xunta de Galicia. Presidiu as relacións entre o Goberno galego e a capital de Galicia por riba de cores ou de discrepancias políticas. Aquí para o seu instante.